cubrir o acto, a todas as institucións, Xunta de Galicia, Concello da Rúa, Consello Regulador, Ruta do Viño. Bueno, hoxe estamos inaugurando, entre comillas, este novo espacio, esta nova sala de cata, que está enmarcada dentro do espacio das Pinguelas, que, bueno, unha zona de covas do Concello da Rúa, pois que é unha joya. É unha joya porque a nivel arquitectónico utiliza os elementos, cada unha das covas, os elementos da zona, como o canto rodado dos ríos, o castaño, a pizarra, e que marca dentro da tradición de facer viño en Valdeorras. Bueno, a tendencia na elaboración de viños é cada vez volver o esencial, a esencia, o principio. E isto é, pois, un paso máis dentro da bodega Joaquín Rebolledo para volver a eso, o esencial, que a sencillez, o principio, as variedades autóctonas e, como non, unha cova de elaboración tradicional. Son un elemento único en Galicia, desde logo, e casi en toda España. Cada familia viticultora tiña un espacio para elaborar de xeito artesanal o viño para a familia, para vender. Nos utilizamos a nosa cova para a crianza dos nosos viños e hoxe empezamos unha nova andanza no espacio do enoturismo, facendo esta sala de catas, coa axuda dos fondos europeos que a Xunta tivo a ben dedicar a enoturismo, e, bueno, unha intervención cuidada, con moito cariño, con moito mimo, que nos deu moitos quebraderos de cabeza, porque as obras son complicadas, pero que, bueno, que estamos moi orgullosos de como quedou este espacio, esta sala de catas. Moitas gracias. Bueno, pois nada, por a nosa parte, en primeiro lugar quero disculpar a alcaldesa da Rúa, que está indisposta e non nos pudo acompañar hoxe. Bueno, está o teniente alcalde José Vicente e tamén agradecer a presencia do delegado da Xunta en Ourense e, por suposto, a Cesario Pardal, que é o presidente do Clúster Turismo de Galicia, co que traballamos conxuntamente en prácticamente todas as iniciativas que poñemos en marcha, e neste caso, nomeadamente no enoturismo. Hai unha importante aposta por desenvolver o enoturismo e penso que esta iniciativa, esta actuación na adega Joaquín Rebolledo, pois é un exemplo, por unha parte, de bo uso dos fondos Next Generation e, por outra, de ver con perspectiva o desenvolvemento do enoturismo. Me gusta decir que prácticamente en breve vai ser máis rendible levar a cabo accións de enoturismo con visitantes que están dispostos a pagar por experiencias que a veces vender viño directamente. É un complemento ideal para as economías das adegas e tamén da restauración e dos establecementos, e, polo tanto, desde a Xunta de Galicia, desde a Axencia de Turismo de Galicia, a través dos fondos Next Generation, dedicamos unha liña especial ao enoturismo. Por unha parte, a través dos PSTDs, en Valdeorras existe un, que é o de a ruta do viño milenaria, que consta de 1,5 millón de euros de investimento, pero tamén a través de axudas directas a adegas e establecementos turísticos para que se introduzcan no enoturismo como fonte importante para atraer visitantes ao territorio e tamén como unha fonte complementaria de ingresos. Nese sentido, temos que falar desta liña de axudas para que as adegas e os restaurantes se poñan en contacto para ofrecer experiencias que poidan atraer visitantes. Son 5 millóns de euros, dos que 1.700.000 se están investindo na provincia de Ourense, e en Valdeorras, aproximadamente contamos cun investimento de uns 400.000 euros. Ademais, temos agora en marcha unhas liñas para mobilidade sostible, que son 4 millóns de euros, e eu aproveito aos representantes que estades aquí, tanto da Ruta do Viño de Valdeorras como do Consello Regulador e
mesmo as adegas que os vos animedes a solicitar estas axudas que fundamentalmente pois, están relacionadas con esa mobilidade sostible que poden ser pois, bicicletas, transporte eléctrico, para cumplir co uso dos fondos Next Generation que, como sabedes moitos, pois rematan en xuño do 2026. Estamos nunha comarca vitivinícola moi importante con unha proxección extraordinaria. Os seus caldos, nomeadamente o Godello, pois está no top 10 dos viños blancos do mundo, diríamos agora, e esta iniciativa pois seguro que nos vai servir para que atraer cada vez máis visitantes que cada vez gastan máis. Temos datos do ano 2024 que nos dicen que polo menos casi o 2% dos visitantes nacionais que fixeron unha viaxe pois tivo relación ca gastronomía e o enoturismo, e que se a media foi no ano 2024 de gasto de 54 euros, pois os que visitaron con esta motivación pois superaron os 100 euros. Desde logo que un mercado que hai que traballar, e neste caso en Valdeorras, en toda a provincia de Ourense, pois hai que ter en conta que hai 4 das 5 DOs que teñen presencia, que teñen viños en Galicia acollidos, polo tanto, pois creemos que é moi importante, tanto no plano da promoción a través dos PSTDs e da estructuración, como por parte da xeración de produto e dunha estructura que nos permita pois competir con outros territorios en España que nos levan un pouco de vantaxe. Non diría moita, como pode ser Ribera del Duero ou mesmo Rioja. Creo que con estes fondos, co apoio da Xunta e tamén co apoio do Clúster Turismo de Galicia, pois no ano 2026 nos poderemos situar entre os territorios máis importantes para a práctica do enoturismo en Galicia. Tamén quixérame referir pois, bueno, a este espazo das Pinguelas, que é un dos focos máis importantes do enoturismo de Valdeorras e que recentemente non, o ano pasado, en outubro, o Concello da Rúa e a Confederación Hidrográfica asinaron un convenio para actuar nesta contorna, para traer saneamento, mellorar a accesibilidade, a iluminación, e eu, pois, bueno, me estaría desde a Xunta de Galicia, pois, a que se materialice ese protocolo e este espazo, pois, poida ser ese foco que ven sendo desde hai tempo, pero que estea do mellor xeito posible para atraer visitantes. Por parte da Xunta de Galicia, todo o noso apoio, e referirme tamén, xa para rematar, a estas estructuras que son as covas, que son un patrimonio extraordinario que ten esta comarca, esta zona vitivinícola, na que tamén, co apoio da Axencia de Turismo de Galicia, estamos preparando unha publicación que se verá pronto á luz, e trátase de catalogar as covas que existen en Valdeorras. As autoras comezaron con 300 e xa van casi 1000, o cual quere decir que este patrimonio temos que cuidalo, temos que poñerlo en valor, e por parte da Xunta de Galicia pois, tedes todo o noso apoio. Gracias á adega Joaquín Rebolledo, grazas por esta iniciativa e polo seu esforzo, porque nunca é fácil, a pesar de que teñamos axudas públicas, ilusionarse con novos proxectos e poñelos en marcha. Para nós, pois, bueno, témolos xa, por dicirlo de algún xeito, de socios, o clúster tamén, como embaixadores do enoturismo e como receptores tamén de visitantes, e eu augurolles pois, o máis grande dos éxitos. Moitas gracias. Bueno, se nos parece, facemos un pequeno tour